Bos días, seguramente se levades bastantes anos neste tema da música e tal, sobre todo os que sexades aínda amateurs, como é o meu caso, en algún momento vos plantexachedes que teño que facer legalmente para entrar un pouco neste circuito de ser profesional e todo isto. É moi fácil, simplemente hai dúas cousas, dúas maneiras de entrar. E isto, ata onde eu teño entendido, dá igual que sexas un técnico ou que sexas un músico, vale? En este caso están contemplados da mesma maneira. Por un lado está o réxime especial de autónomos para artistas, vale? Puto coñazo, un montón de papeleos, un montón de cristos, porque hai xente que te di que, que o primeiro ano pagas menos de cuota de autónomos, pero é verdade que a partir do primeiro de que levas un ano ou 2 anos, a cuota de autónomos é a mesma prácticamente. Ti obviamente estás nun tipo de traballo que eso sí que está recoñecido, ¿no? Que é un traballo no que ti non traballas todos os meses da mesma maneira, pero, por exemplo, a partir de que leves 2 anos, dá igual que traballes moito ou pouco, se traballas algo, pagas. E non pagas mal, ¿eh? O sea, está posto isto en Facenda. É certo que, bueno, pois te podes dar de baixa, digamos, momentáneamente, mentres non tes unha etapa de traballo bastante estable, ¿no? Que pasa que eso non vale moito a pena, porque entón quere decir que hai uns meses nos que o mellor poderías ter un bolo e cobrar algo que te podería chegar a, bueno, non compensar porque non iba a ser como un soldo, pero bueno, tes un ingreso importante, pero como estás dado de baixa para non pagar a cuota durante eses meses, pois tampouco podes facer concertos legalmente e te poden ir encima, e de feito normalmente Facenda vixila a este tipo de artistas, os artistas que non estamos dados de alta, pasa de non. Logo, ademais, bueno, a nivel de estudio ti tes que ter algo moi ben feito, creo que, por exemplo, Monti un bo caso, non? É un tío que ten as cousas moi ben feitas, ten traballo todos os días, grazas a que ocurrou el, e el vos poderá contar a de Cristos que seguramente tivo ao respecto para ter esa clientela continuamente e poder pagar a súa cuota. E logo esta versión que eu apoyaría un poquinho máis, que é o tema das cooperativas, non? As cooperativas exixen un reparto dos ingresos, pero a cuota que se paga a Facenda é moi inferior e sigues tendo uns certos dereitos laborais que agora os autónomos en parte tamén teñen. Entón, esas son as dúas vías que hai. Eu personalmente vos recomendaría a segunda e sobre todo que vos xuntarades con Peña, porque ao final eso vai en favor do hip hop tamén, vale?